Continúan as inspeccións na Pobra na contorna da antiga fábrica de Edasa na Ribeiriña para detectar a orixe dun vertido aparecido no mar. Técnicos de Augas de Galicia da Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostibilidade desplazáronse hoxe a esas instalacións para seguir avaliando sobre o terreo cal podería ser a causa deste episodio contaminante. Todo apunta a que podería vir dos sedimentos dun antigo depósito de hidrocarburos. Que tal, saudos de contado, ampliamos e antes imos con outras novas do día. Boiro destinará o posto adicional de gastos sociais da Deputación da Coruña a cubrir as necesidades de vivenda de emerxencia e ampliar os programas sociais. Trátase dunha partida total de 112.000 euros. Así o acordou a Corporación Municipal durante o pleno extraordinario celebrado esta mañá. As obras de rehabilitación do Colexio Froebel en Pontevedra encaran a súa fase final. Dende a Consellería de Educación aseguran que xa se atopan nun 97% e apuntan que, a pesar das chuvias intensas dos últimos días, non se produciron filtracións. Da actuación únicamente resta por facer a conexión ao gas cidade, pendente de que a concesionaria presente a licenza no Concello para facer a obra. A Confraría de Vilanova estuda tomar medidas drásticas para facerlle fronte á crise que atravesa o sector marisqueiro. O Pósito estuda aplicar de novo un ERTE logo de pechar un ano 2024 especialmente malo. Aseguran que facturaron tan só o 25% do 2023, que xa fora un mal ano. Hoxe nas novas tamén iremos de rebaixas. Aínda que cada vez pasan máis desapercibidas, estamos no tempo. No comercio local din que polo de agora as vendas van lentas. En colectivos como Zona Aberta de Vilagarcía creen que esta campaña de descontos arranca demasiado cedo. Con todo, agardan unha boa campaña á vista do bo sabor de boca que deixa o período de Nadal nos establecementos asociados. Esta fin de semana o xadrez será protagonista na Pobra. O municipio acolle este domingo os campeonatos provinciais da Coruña de xadrez sub-8 e sub-10. As dúas probas disputaranse na Casa da Mocidade a partir das 11 da mañá. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Dende a Subdelegación do Goberno en Pontevedra reaccionan á protesta convocada polo colectivo transfeminista Fulanas ante a comisaría da Policía Nacional. Abel Osada pediu que non se alarme a poboación, defendeu o traballo dos axentes e matizou que ata o martes non existían denuncias que constaran como agresións sexuais na cidade de Pontevedra. Hasta ayer no existían denuncias que constasen como agresiones sexuales en la ciudad de Pontevedra. Ni una, ni dos, ninguna de ellas. Y sí es cierto que se han producido denuncias por el caso de un exhibicionista que pues mostraba sus genitales a mujeres, pero este es un hecho que no es un constitutivo de delito según el Código Penal, salvo que haya de por medio violencia o presencia de menores. Estamos en un estado de derecho, la policía lo tiene identificado y será detenido en cuanto sea posible en términos legales. Pero conviene en todo caso no perder el foco y sobre todo no alarmar innecesariamente a la población. Imos agora ata a Pobra, onde continúan as inspeccións na contorna da antiga fábrica de Edasa na Ribeiriña para detectar a posible orixe dun vertido aparecido no mar. Técnicos de Augas de Galicia da Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostibilidade desplazáronse hoxe ás instalacións para seguir avaliando sobre o terreo cal podería ser a causa deste episodio contaminante. No lugar segue a traballar tamén o Servizo de Gardacostas de Galicia, dependente da Consellería do Mar, que estes días desplazou varias embarcacións a realizar traballos de abatemento mecánico e a instalación de diverso material para combater a contaminación na zona, despregando unha barreira absorbente con faldón para limitar a expansión da vertedura.
Bueno, o Concello da Pobra segue tamén con especial preocupación todo o que está a acontecer ao redor desta vertedura. Segundo indican, trátase dun vertido pequeno e xa está localizado. Todo apunta a que podría vir dos sedimentos que aínda perduran dun antigo depósito de hidrocarburos que apareceu durante as obras de rexeneración levadas a cabo no entorno. Sabemos que está localizado na obra que se fixo fai ano e medio para retirar o que eran os restos da onza de oro, que quedaba onza de oro, que apareceu aquel depósito que non se contaba con el, que apareceron sedimentos contaminados con hidrocarburos. Naquele momento se tomaron as medidas as que foron necesarias, se retirou unha cantidad considerable de sedimentos que tuvo que xestionar costas maiores. Si non lembro mal, foron 300.000 euros que hubo que incrementar o orzamento para a xestión deses residuos e finalmente pois se puxo unha lámina impermeable, se construiu o muro intentando, pois, bueno, coa conciencia de que aí como moito pois quedaría o que é imposible de retirar ao 100%, non? Si hai máis, pois habrá que facer catas, habrá que buscalo. En principio o vertido é pequeno, eso tamén hai que decirlo, desaparece ao largo do día e é cando chega a marea alta, empeza a batir co muro e claro, o mar foi desfacendo a terra que había nas xunturas e ao final pois consigue salir esos hidrocarburos que estaban aí retidos. O que estamos falando aí é de sellar esas xunturas. A demarcación de costas xa dixo que se facía encargo, que pasa que, bueno, non ten a disposición para facelo de inmediato. Entón vamos a ver se o facemos nós por urxencia e despois fai cargo do pago da actuación costas ou se eles o poden adiantar o antes posible. Estamos aí mirando o que facer. O Concello agarda tamén que unha vez solucionado este episodio contaminante se busque unha solución definitiva ás antigas naves de Adasa que aínda permanecen en pé. Nos queremos que desaparezca o problema da fábrica de Adasa, todo o goberno quere, que diría que toda a corporación e todo o mundo, e temos que intentar chegar a algún tipo de acordo con costas, co síndico, cos representantes dos acreedores e buscar unha solución, porque no caso de que non este dando un problema agora, está claro que vai dar no futuro, porque aí hai depósitos con hidrocarburos e outras sustancias e que hai que eliminar canto antes. Boiro destinará o posto adicional de gastos sociais da Deputación da Coruña a cubrir as necesidades de vivenda de emerxencia e a ampliar os programas sociais. Así o acordou a Corporación Municipal durante o pleno extraordinario celebrado a primeira hora desta mañá. A Corporación Municipal celebrou a primeiras horas desta mañá unha sesión plenaria con carácter extraordinario cun único punto dentro da orde do día, a participación no posto adicional para gastos sociais extraordinarios 2025 da Deputación da Coruña, cun importe de preto 212.000 euros. A maior parte dese total irá parar a adquisición de equipamentos para o desenvolvemento de programas de servizos sociais. Así achegaránse uns 42.000 euros á compra dunha vivenda modular para aloxamento de emerxencia. Tamén se destinará unha partida de preto de 18.000 euros á adquisición de mobiliario para a vivenda que o Concello está a rehabilitar nestes momentos para casos de emerxencia social. Nos orzamentos pasados imputábamos unha partida de uns 66.000 euros, se non me equivoco mal, para a rehabilitación dunha vivenda e destinala por primeira vez no Concello de Boiro a un ámbito social e en este caso imputamos parte do mobiliario desa vivenda e a maiores imputamos tamén a adquisición dun aloxamento modular de emerxencia, unha pequena vivenda, un pequeno sistema de aloxamento temporal para as emerxencias para atender o que nos está costando atender. O Concello de Boiro é un concello turístico, pero non é tan turístico como pode ser Sanxenxo, Muros ou o Grove e, polo tanto, ainda non sendo tan turístico, no verán e en determinadas épocas do ano nos costa moito aloxar a determinadas persoas en establecementos. E en outras épocas non somos un concello tan grande como pode ser unha cidade e non temos os suficientes establecementos turísticos ou plazas. Entre as distintas liñas de financiamento, o Goberno local propuxo tamén o reforzo do persoal técnico cunha dotación doutros 18.000 euros, a ampliación da partida de emerxencia social, destinando uns 10.000 euros, as axudas para respiro e conciliación familiar, cun importe de algo máis de 12.000, e a renovación dos equipos informáticos no Departamento de Servizos Sociais, cun investimento duns 1.200 euros. Ademais, destínase unha partida de outros 10.000 euros para a adquisición de axudas técnicas, en concreto para a compra de 4 camas articuladas, 3 grúas para a movilización de persoas dependentes e 2 táboas de transferencia, para ampliar así o banco de préstamo do Concello ás familias usuarias do servizo de axuda no fogar, con persoas dependentes ao seu cargo. O
O punto foi aprobado finalmente cos votos favorables do equipo de goberno e a suma do Bloque Nacionalista Galego e Boironovo e coa abstención do Partido Popular. O PSDG de Noia carga contra o Executivo local pola mala xestión das instalacións do Museo do Mar. Os socialistas instan o goberno de Santiago Freire a tomar as medidas necesarias para a súa posta en funcionamento. Tratarse dun recurso turístico relevante en cuxa reformas investiu preto d'1 millón de euros, a maioría deles procedentes de fondos europeos. Segundo indica o voceiro socialista, Fran Pérez, o museo na actualidade non cumpre cos seus obxectivos de funcionamento e servizo, salvo en determinados meses do ano, como pode ser a época estival. O resto do tempo, as instalacións mantéñense pechadas. O socialista acusa o Concello de ter pouco respecto polos cartos públicos, reclamando aos organismos competentes que realicen as inspeccións necesarias para comprobar se está a cumprir algún dos requisitos polo que lles foron concedidas as subvencións no seu día. En Pontevedra, as obras de rehabilitación do Colexio Froebel encaran a súa fase final. Dende a Consellería de Educación aseguran que xa se atopan nun 97% e apuntan que, a pesar das chuvias intensas dos últimos días, non se produciron filtracións no centro. O resto xa está rematado e ao mesmo tempo pois tamén comprobar que as obras acadaron o nivel de satisfacción que queríamos. Oxe, estes días é un motivo que as chuvias que le van caído para comprobar o estado da cuberta e comprobamos que efectivamente non hai ningún tipo de humedad, cousa que é moi importante. Segundo, que hoxe valoraban moi, os rapaces e os docentes valoraban moi positivamente este espacio onde nos encontramos por a claridade que supuxo, se o podedes comprobar, cambiou radicalmente e, bueno, e así o conxunto de obras que se fixeron. Eu encontrome moi satisfeito. Da actuación únicamente resta por facer a conexión ao gas cidade, pendente de que a concesionaria presente a licenza no Concello para facer a obra. Os traballos tamén consistiron na renovación da iluminación eléctrica do patio e da mellora da entrada da luz natural a este espazo que o alumnado emprega para diferentes actividades. Na súa visita ao Froebel, Pérez Ares anunciou o inicio inminente das obras de ampliación da Escola de Educación Infantil Crespo Rivas. Contarán cun investimento de máis de 700.000 euros e un prazo de execución de 5 meses. O proxecto contempla engadir máis de 200 metros cadrados ao centro, incluindo unha sala de usos múltiples, unha de desdobre, outra de profesores e cuartos de instalacións. Bueno, pois o xefe territorial de Educación visitaba hoxe ese colexio Froebel canda a conselleira do Medio Rural. Fixérono para presentar un programa de consumo de froita e leite na escola. Máis de 300 colexios de toda Galicia reciben neste curso axudas da consellería para distribuir estes produtos. Un deles é ese centro pontevedrés. María José Gómez puxo en valor estas achegas cun importe total d'1 millón de euros, coas que se ten previsto chegar ata uns 80.000 alumnos. Para que os alumnos pois teñan ese acceso directo que sempre é máis divertido, pois comer froita cos teus amigos nos centros escolares e tamén leite, que ao mellor pois non hai eses hábitos en todos os fogares e é un xeito pois de promocionar e de achegalos pois esa dieta saudable, a esa dieta saudable tan importante, non? Para o consumo de produtos do campo como é a froita ou o leite, non? Este orzamento está financiado ao 100% con cargo ao Fondo Europeo Agrícola de Garantía. En total, os centros participantes ao longo deste curso escolar no programa son máis de 320 en toda Galicia. Na provincia de Pontevedra localízanse case a metade destes colexios cun importe económico que supera os 480.000 euros e tamén case a metade do total de alumnos participantes. En concreto, hai 2 períodos de repartición autorizados, un que abrangue ata febreiro deste ano e outro que irá de marzo a xuño. En cada período, a distribución de froitas frescas e castañas levarase a cabo durante 10 días lectivos consecutivos, mentres que no caso do leite líquido terá lugar durante un mínimo de 10 días lectivos seguidos. A Confraría de Vilanova estuda tomar medidas drásticas para facerlle fronte á crise que atravesa o sector marisqueiro. Vémolo despois da publicidade. A Confraría de Vilanova estuda tomar medidas drásticas para facerlle fronte á crise que atravesa o sector marisqueiro. Vémolo despois da publicidade.
Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A confraría de Vilanova estuda tomar medidas drásticas para facerlle fronte á crise que atravesa o sector marisqueiro. O Pósito estuda aplicar de novo un ERTE logo de pechar un ano 2024 especialmente malo. Aseguran que facturaron tan só o 25% do que facturaran no 2023, que xa fora un ano malo. A vista destes resultados, din afrontar con moito pesimismo este 2025. A confraría de Vilanova, como outros pósitos da Ría de Arousa, deixa atrás un ano 2024 especialmente malo. A escaseza de recurso da que viñan alertando nos últimos meses tradúcese o peche do exercicio nun desplome da facturación, que dou unos 650.000 euros. A facturación non se facturou nin o 25% con respecto ao ano pasado, o sea, pouco hai que explicar máis. Unha situación que xa auguraban á vista da falta de recurso, máis aínda tendo en conta que nesta confraría o 95% da actividade céntrase no marisqueo. Hasta 1 de outubro, as mariscadoras, que son as que máis levantan a cofradía, xa che digo, empezaron 1 de outubro, non facturaron nada en todo o ano. Pa colmo, cerraron aquí a zona de aí de arriba por o tema que de zona C, aí foi a gota que colmou o vaso. Abreu yo ao final, pero bueno, xa che digo, nada. E marisqueo a flote empezou tamén 1 de outubro, no que foi de ano hasta 1 de outubro fomos 8 días ao mar. Fomos probar, vimos que non había nada e ao final cerramos hasta 1 de outubro, o sea, non houve facturación. A cofradía nosa non é como outras que venden peixe, nos 95% é do marisqueo. A vista destes malos resultados, na confraría estudan tomar medidas, entre elas contemplan aplicar de novo un ERTE sobre o seu cadro de persoal. Ayer á tarde tuvemos unha reunión tanto co abogado como co gestor, vamos a ter que tomar medidas, porque o ano pasado fixemos un ERTE. Sí, é certo que nos axudou algo, pero é co problema que temos co ERTE, o dos traballadores, se os mandas o ERTE, estáslle que fastidiando o paro tamén, entendes? O sea, eu poñome no lado duns e doutros. Este ano facer un ERTE tamén se pode facer, pero bueno, vou ter que consultar con eles a ver que medidas se toman, pero xa che digo, van a ser medidas drásticas. Porque di o patrón maior, nos 30 anos que leva o mar non lembra un ano tan malo como este 2024 e augura este novo ano tamén se presenta moi complicado. Eu 25, eu auguro peor, porque cal é o problema? Nós somos 80 embarcacións a flote e no verano xa 20 que 25 barcos ao mar. Se ahora mismo vas a ponte da illa, vas a ver traballar ali 10, 12 embarcacións. Da cofradía nosa creo que son 3 ou 4. O sea, a xente está buscando traballo fora do mar e tende todo o mundo a deixar o mar. Se deixan o mar, quen mantén a cofradía? Unha situación que tamén afecta o marisqueo a pé. Neste último ano houbo preto de 20 baixas en Vilanova, quedando agora con apenas 200 mariscadoras. Un dato que, polo que creo o patrón maior, seguirá baixando nos vindeiros meses. Marchamos agora ata Outes. Ali o conselleiro do Mar visitaba esta mañá as instalacións da conserveira Sotavento. Ali Alfonso Villares destacou a aposta que realiza esta firma polo produto local que emprega na elaboración das súas conservas artesanais de máxima calidade. O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, visitou as instalacións de conservas Sotavento, emprazadas no lugar de Ceilán, no concello de Outes. Na súa visita coñeceu o traballo que desenvolve esta empresa familiar dedicada á elaboración de conservas artesanais e tradicionais en base a un produto local de alta calidade. Unha empresa familiar que hai que poñer sempre ese aspecto en valor. É unha empresa que nace da xente do mar e que nace ademais do produto de cercanía, en este caso de Portosín, unha empresa de Outes. Bueno, ao fin e ao cabo, falamos da nosa terra, falamos dos nosos concellos, da nosa xente do mar e que levan adiante para o consumidor produtos de altísima calidad, produtos moi nutritivos, produtos ademais con preparacións que son fáciles para o consumidor. Eu creo que a marca de Galicia na alimentación é indiscutible dentro do noso país e fora do noso país, e en ese sentido nosotros temos que seguir poñendo en valor ese aspecto. Temos en Galicia o mellor pescado do mundo, temos en Galicia aos mellores mulleres e homes que tratan o pescado
xa na súa pesca, xa na súa extracción, tamén na súa elaboración, na súa conservación. Polo tanto, creo que en ese sentido temos que felicitarnos porque empresas como Sotavento e a súa xente, quen está a levar adiante este traballo conxuntamente con todos os seus proveedores, sigan poñendo en valor a Galicia e nos sigan poñendo en valor a todos nós, que ao fin e ao cabo todos somos galegos e nos sentimos orgullosos de que marcas como Sotavento seña unha marca que siga poñendo a marca de calidade de Galicia polo mundo adiante. Conserva Sotavento é unha firma familiar creada en Porto do Son, aínda que actualmente radicada en Outes, na que traballan máis de 20 persoas, sumando produción e oficinas. A súa principal característica baséase na elaboración de conserva de xeito artesanal, de alta calidade, cunha especial aposta polo produto local e de proximidade, como pode ser o polvo, o mexillón ou a sardiña, que distribúen por todo o mercado nacional, e que agora pretenden estender tamén ao mercado norteamericano. Nós empezamos cun mercado sempre apostando por un poquinho que era o noso xoguete, non? Pois tamén empezou como un noso xoguete, apostando por locales, empezamos, ahora estamos en toda España, xa tocamos algún país, a nosa idea sempre é sacar a marca Galicia, porque ao final é moi fácil sacar unha marca que se chama Galicia ao mundo, sacar a Estados Unidos, que é o noso principal objetivo ahora mesmo. O que quero primeiro agradecer ás institucións que representa o conselleiro, os alcaldes de Outes e do Son, o presidente e a xente do GALP, porque desde logo nós desde que todo o que fixemos sempre hemos tido só facilidades para que han apostado por nós. E un pouco o que queremos é iso, queremos conseguir que a sardiña desestacionalizala, conseguimos un formato que cada vez se acerque máis ás tendencias dos consumidores e poñer en valor un produto de cercanía medioambientalmente sostenible e altamente nutritivo. Queremos poñelo en valor porque temos a convicción total de que o vale, de que pensamos que é un produto de estrella. E visita neste caso da conselleira de Política Social e Igualdade o Concello de Marín. Fabiola García achegouse ata o Centro Social do municipio que recibiu preto de 100.000 euros a través do plan concertado. Os cartos destinaránse principalmente ao reforzo do persoal de servizos sociais e a posta en marcha dun novo programa básico de inserción social. É o corazón e o latido da sociedade e a axuda que podemos prestarlle ás persoas que hasta que se acercan coa esperanza de que os poidamos axudar. Aquí está ubicado tanto o propio Servicio de Servicios Sociales como o propio CIN, como tamén un punto de intercambio familiar que temos desde o Concello e que efectivamente hai poucos deste tipo, pero que estamos dando un servizo ás familias, sobre todo aos nenos e nenas, os pais e nais, fundamental. Marín é unha referencia en toda Galicia na prestación de servicios sociais de carácter público. Pero todos estes servicios públicos non se poderían prestar sin as magníficas profesionais que forman parte dos concellos dos servicios sociais de base a través das traballadoras sociais, que son esa porta de entrada de todas as persoas que se atopan en unha situación de vulnerabilidade, que teñen que acudir aos servicios sociais a solicitar a dependencia, a discapacidade, a poder decir, contar que está pasando no seu propio núcleo familiar para que unha administración pública lle preste unha man. García destacou que na provincia de Pontevedra o investimento ascende aos 4,5 millóns de euros. Son axudas que a Xunta concede aos concellos para financiar os seus servizos municipais a través deste plan concertado. Actualmente a contía total acada aos 17 millóns de euros. Estas achegas axudan ás entidades locais a sufragar a contratación de persoal, dos custos do servizo de axuda no fogar básico, programas de interese social no eido da inclusión e o mantemento de centros de emerxencia social. Aínda que cada vez pasan máis desapercibidas, estamos nas rebaixas. No comercio local din que polo de agora as vendas van lentas. En colectivos como Zona Aberta de Vilagarcía creen que esta campaña de descontos arranca demasiado cedo, poñendo a prezos de saldo os produtos de tempada, cando aínda queda moito inverno por diante. Con todo, agardan unha boa campaña a vista do bo sabor de boca que deixa o período de Nadal nos establecementos asociados.
Houbo un tempo no que as rebaixas desataban entre a clientela unha tolemia nas tendas, con ringleiras e mesmo carreiras por facerse cos mellores descontos. Agora a cousa parece que foi mudando. Esta campaña de ganga semella que pasa un pouco máis desapercibida. No comercio local din que polo de agora as vendas van lentas. Si que vai máis lenta que digamos outros anos, non? Vai como máis despacio. Comentaba eu outro día que a verdade é que o que temos da problemática que temos é que as rebaixas se inician demasiado cedo para a campaña que estamos facendo, porque en realidade as ventas de produtos de inverno todavía se prolongan durante máis tempo. Dende Zona Aberta creen que a campaña de rebaixas debería volverse lo que foi, liquidando os produtos de tempada ao seu remate. A maiores creen que o impacto das grandes cadeas e as compras por internet desvirtúan estas campañas de saldos. Anteriormente as rebaixas empezaban en febreiro, co que tiñamos un mes máis para a venta normal. Entonces, este efecto que producía pois que a xente mercara máis en Navidades porque realmente tiña un mes enteiro que non había descontos. Levamos tempo pedindo, pero quero dicir, isto non se pode facer solo en Galicia, ten que ser a nivel nacional porque evidentemente as ventas por internet agora son moi fáciles, entonces non tería sentido se os regulamos nós e non os regula Madrid ou non os regula Cataluña, non? Nese sentido, colectivos como Vilagarcián levan tempo reclamando cambios. Nas últimas horas houve unha reunión co director xeral de Comercio da Xunta na que as asociacións trasladaron as súas inquedanzas. Para, recoller todas as inquietudes que temos desde as asociacións, pero evidentemente temos que reunirnos e volver a retomar o tema porque senón o tecido comercial vaise. Non podemos permitir estar tanto tempo en promocións, tanto tempo en rebaixas, tanto tempo en liquidacións. É algo que non se pode permitir. Con todo, en Zona Aberta agardan unha boa campaña de rebaixas á vista do bo sabor de boca que deixa o período de Nadal nos establecementos asociados. Outras xente, si é verdade, que volve a buscar a calidade do produto e, sobre todo, non só eso, tamén o que busca é a atención máis personalizada dos nosos comercios. A verdade é que foron bastante positivas. Onte tuvemos o sorteo e a verdade é que estuvemos sorprendidos que a cantidad de tickets das compras que se fixeron durante este Nadal. Nese sorteo puxeronse en xogo 3.000 euros en vales de compra entre todos os tickets de compra feitas no Nadal. O primeiro premio de 1.500 euros foi para Pablo Castro polo seu ticket en Jonadri. Os 1.000 euros do segundo premio van para Manuel Otero por unha compra en Metrópolis Comics. Por último, Laura Carvalla foi agrazada cos 500 euros do terceiro premio por unha compra en Miuchi. E falamos agora de deportes porque a Pobra acolle este vindeiro domingo os campeonatos provinciais da Coruña de xadrez sub-8 e sub-10. O torneo está organizado pola Federación Galega de Xadrez coa colaboración da Concellería de Deportes e do Club Deportivo Marquiño. As dúas probas disputaránse na Casa da Mocidade a partir das 11 da mañá e estarán dirixidas ás denominadas categorías Promesa e Benxamín. O sistema de xogo empregado no campeonato será o suizo, a 7 roldas. Haberá trofeo para os 3 primeiros clasificados de cada categoría e trofeo conmemorativo para todas as persoas participantes. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais. De contado, dentro duns minutiños, quedan co programa Orixe e Calidade centrado no sector vitivinícola. Graciñas, como sempre, por estaren aí.